pleno. Empezamos. O primer punto, a aprobación se procede das actas da sesión celebrada nos días 18 e 30 de xullo e 9 de setembro de 2024. Hai alguma cosa a decir? Pois quedan aprobadas. Segundo, dar conta das resolucións da Alcaldía números 0627 ata da presente convocatoria. O terceiro, dar conta da situación actual do inmoble destinado á vivenda do mercado do Gando, que é actualmente incluído no conxunto como ben de dominio público e solicitado para destinar a Casa do Maior, por promotor privado, así como a adopción de acordo plenario para incoar expediente para segregar ou desafectar o inmoble, para extinguir o seu uso como dominio público para ben patrimonial, con finalidade de evitar de arrendamento destinado a Casa do Maior, segundo a resolución da Xunta de Galicia de concesión de subvención do número 157 da data de 14 de agosto do 24. Damos a parada aos grupos. Ustedes, bueno, non temos ningún problema en que se desafecte o dominio público deste bien e que se pase a tema patrimonial, o que é ben patrimonial. Supoño que unha vez que se desafecte todo ese expediente, que é un expediente de desafección, pois terán volver a pleno para facer se hai ese alojamento para esa casa maior. E o proceso de desafectación de dominio público, quanto dura ese proceso? Non o sabemos, non vamos a empezar xa. De feito, que estamos empezando. Entón, iso sería a aprobación, que teria que volver a pleno? Teria que volver a pleno, pero o que pasa é que non podemos tampouco, é dicir, entorpecer a persona que está... Non digo, estou preguntando como é o proceso. O proceso, de segregación é pasarlo de dominio público. O problema é que está conxunto todo co do Gando. En seu momento, varíase mal, está todo en conxunto. Se estuveras por separado xa non ten problema, porque xa sería patrimonial. Entón, patrimonial sí podemos alquilar, sempre non ten ningún tipo. Entón, o que temos que fazer é segregar ahora mismo porque está conxunto. Hai que segregarlo do resto do edificio. Claro, que de feito está separado. Sí, eso é malo. Todos os membros. Estuvo radicada unha persona que estaba ali... Sí. Pois é o que temos que fazer. Segregalo e despois, todo ese proceso é o que se inicia agora neste momento, non? Efectivamente. Vale, despois irá ao pleno, se tenemos que ter un extraordinario para o antes posible, porque ten 4 meses para poder, para non perder a subvención. E tenemos que unha perda. Bueno, por nosa parte non hai ningún problema. Vayamos a iniciativa. Vamos a ver, efectivamente, hai que segregar a finca, porque hai feitas unhas cesións a outras organizacións que dicen que están inscritas como de bien cultural e sin ánimo de lucro, non? Hai outros locales cedidos. Continuamos. Vale. Entón, este local está aceptado da mesma maneira por eso. O que pasa é que hai que segregarlo porque cada finca é independiente, entón hai que facer un expediente de segregación. Pero estas persoas sí que teñen un interés claro de abrir unha casa maior, e creo que han comunicado ao Concello, pois nada menos que fai 3 meses a súa intención. Entón o Concello parece ser, eu digo parece ser, porque creo que usted me confirme, parece ser que sí, que lle prometeu que efectivamente que iban a ceder, e por tanto ela tuvo que incoar ou iniciar un expediente, facer un proxecto, presentar a Xunta para solicitar unha subvención, e parece ser que a ten concedida, e hai un plazo determinado para que inicie esa actuación. Se ese plazo non se inicia inmediatamente, pode perder a subvención e decaer o proxecto. Entendo de que había que haberlle contestado en tempo, en forma, fai 3 meses, e empezar a ecuar o expediente de segregación, e ao mellor, nesta data del día de hoxe, estaría solucionado o problema. Agora planteamos un problema a señora de que, os señores, de que vai ter que esperar un tempo, se me dice vostede, primeiro facer a segregación e logo someter a aprobación no pleno unha cesión ou alquiler, porque eu entendo que vai ser un aluguer. Non sei, despois ten usted qual é a situación, porque eu fui 3 días ao Concello, lunes, non me digo nada, martes, miércoles e xoves, 4 días. Fun a falar para que me facilitaran un informe jurídico sobre a situación da finca e cual era a solución ou determinación que debíamos tomar no pleno de hoxe. Se tuviéramos ese informe, pois a mellor podíamos incluso adiantar a cesión ou aluguer, non sei, pero que non me dio un informe. Entón, o único que podo pedir é
que se tramite todo urgentemente porque esta persoa vai perder a subvención. Entonces non se vai poder facer eso. Eu creo que é bom para unhas persoas que inician un negocio, e é bom tamén para 5 persoas que poden ser atendidas aí. Bueno, vale. En primer lugar, vostedes xa meteron a pata cando falaron de, xa se confundiron, cando falaron de o centro do día, que se iba a cambiar para a Casa do Maior, que non ten nada que ver. Nada que ver. Perdónme, vei que o deixe falar, Perdón. porque é sempre, entonces, perdón, por favor, teñan un pouco de respeto. Entonces, meteron a pata, dicindo que era o que íbamos a facer o centro do día, cando nos non pedimos nada, de unha persona particular que quere facer a súa vida, que quere facer a súa cousa, entón nos o que queremos é axudarla. Vale, cando nos vimos e miramos como estaba no catastro, que estaba todo incluído, pois intentamos facer, bueno, pues vamos a facer o que estamos facendo agora. Se usted falou con alguén do Concello, ou con quen falara, que dixeran nada, nos temos que facer polo no pleno. E no pleno estou explicando a misma. É dicir, simplemente facer segregación e o día de mañá, se pode mañá, só lle pido o seu voto, a favor. Pido o voto de todo, a favor. Por a persona, non por min, por a persona. Pero, perdón, A favor de hombre, vamos a ver, o voto a favor de que podamos segregalo, que podamos ir a que empece a facer as obras, que empeza todo, e logo despois teremos un pleno antes, pero xa temos obras xa máis ou menos feitas, faremos a segregación un período de 7 días, vamos a ter disposta, 7 todos os días. Xa falamos con notarios, xa falamos con máis xente, simplemente o que estamos axudando a xente do pueblo, para que cada un que queira fazer, o faga. Que non ten outra cousa de nada máis, de simplemente axudar a xente. Se a xente donde sea, dígame agora. Pero, cando empecé a miña intervención, dixe ben claro que queríamos que esa persoa explotara ese... Foi o que dixe. E logo preguntei e digo, por que tardaron 3 meses sin ter este tema sin solucionar? Porque usted non me contesta a miña pregunta. Mire, eu contesto, vamos a ver, mire, o primeiro que non comprendeu, se non me entendeu ben, o primeiro que non comprendeu vostede, porque van á prensa, van a outro lado, están falando de que vamos a fazer centro de día e non, o sea, que vamos a fazer a Casa do Maior e non centro de día. Pero, home, xa está escrito, por favor. Pero si non estou dicindo ahora eso. Estou lle preguntando. Pero si, pregunto, eu respondo. Vale, entonces non me digan 3 meses, vostedes puxeron fai 20 días, 25 días. Está a pensa aí. Vostedes en 25 días os di, cando viron a noticia de que había unha subvención, pensaron que a subvención que era do Concello. O Concello non pediu esa subvención, pediu unha particular, que non ten, vamos a ver, é que estamos falando dunha cosa que non ten nada que ver. É dicir, simplemente, vamos a votar a favor ou non vamos a votar a favor? A votar a favor da segregación, por suposto. Pues venga. Pero por que fazer unha pregunta? Digo, se dentro de 30 meses que falaron con vostedes esas personas, podíamos ter solucionado a segregación o día de hoxe. Eu non o estou dicindo. E o que usted dice do centro do día non é certo. Dixen na prensa, nos medios, que o centro de día non podía ocultarse demandar un centro do día común na Casa do Maior. Foi o que dixen, non dixen que usted pedía unha subvención e que intentaba pedir un centro do día. E eso, perdón, a que viña eso? Pois a alertar a xente de que o centro do Pero día... alertar a xente de que unha persona pide unha Casa do Maior. No, de que o centro do día está sin activar desde fai 3 anos. Vale, pero que non pedimos, moi ben, pues habrá que buscar a financiación. Pois iso que me dixen. Pues habrá que buscar a financiación, pero usted veu a noticia, foi, a un. Dixen, Foi a un. Mire, cuando uno se equivoca, tamén hai que reconocer que se equivoca. Eu sei o que escribí. Vale, moi ben. Bueno, pues votos a favor para facer segregación e para darlle, para que poida empezar a facer os traballos. Pero, votos a favor? Vale, por unanimidade. Vale, punto número 4, mocións. Tengo moción hoy. Perdón, ¿hay alguna moción? Sí, temos, non sei. Pues, dígame o... A ver, temos unha sobre o tema de Sogama, que penso que se pode debatir conjuntamente, como hai outras dúas de Sogama, pois debatila conjuntamente, cando se debatan as outras. E despois temos unha que é sobre cubrir un posto de traballo administrativo vacante na oficina rural de Viana do Louro, que é a antiga, no que é o que estaba antes a oficina agraria comarcal. Sabe que temos que someter a votación? A oficina rural de Viana do Louro. Perdón? A primeira sería para demandar cubrir un posto de traballo administrativo vacante na oficina rural de Viana do Louro, que é a antiga oficina agraria comarcal. Vamos a someter, se la vamos a cabo, non a levamos a cabo, tratamos ou non a tratamos. Votos a favor?
nos vamos a votar en contra porque non temos, antes o será a Xunta ou será quen sea, pero bueno, está por unanimidade, levará a ser. Vale, a segunda, o sea, xa se expoña o motivo. A ver, a Oficina Agraria Comarcal de Viana do Bolo, actualmente chamada Oficina Rural dependente da Consellería do Medio Rural, dá servicio aos gandeiros e agricultores de 3 concellos: Viana do Bolo, A Veiga e Vilariño de Conso. É tamén o servicio veterinario ao Bolo. Por dar un dato, a área xeográfica que abrangue esta oficina abarca uns 851 km cuadrados e conta con 116 núcleos de población. É unha población de uns 5.000 habitantes. As distancias existentes entre algúns núcleos coa vila de Viana, onde está situada a oficina, poden chegar ata os 50 km, e ao tempo de desplazamento chegan en algúns casos case a 1 hora. Esta comarca que dá servicio a esta oficina é a que máis explotacións gandeiras ten da provincia de Ourense. É unha das que máis censo de vacún, ovino, cabrún e apícola ten no ámbito provincial de Ourense. A proximidade á xente permite tamén que este sector se revitalizara nos derradeiros anos e que supuxera unha importante creación de emprego nesta comarca, que é fundamentalmente no concello de Viana do Bolo. O sector agrogandeiro e as mulleres e homes que traballan neste sector son fundamentais para a economía destes concellos, creando postos de traballo e sendo de unha especial importancia para o mantemento do territorio e para que estes núcleos de población continúen poboados e con vida. Sin o sector agrario, as nosas parroquias morren e o abandono avanza. As plazas de funcionarios desta oficina rural son 4, 2 administrativos, un enxeñeiro e un veterinario. Neste momento traballan 3 persoas para dar servicio a todas as explotacións e ao conxunto do sector. Falta por cubrir unha praza de administrativo. A pesar da importancia desta oficina, para a poboación destes concellos vense arrastrando un déficit personal para a atención ao público. Esta situación de falla de persoal administrativo leva consigo que en algúns momentos non haxa administrativo, por exemplo, nas vacacións, cando colle días, etc. Dada esta situación, dase a situación de persoas titulares de explotacións que chegan e que non poden ser debidamente atendidos porque non hai este persoal. Dentro do Bloque Nacionalista Galego sempre defendemos os servicios públicos de proximidade, sempre entendemos que a administración ten que estar para facilitar e para dar servicio adecuado a este sector agrario tan atacado e tan menosprezado. Por todo isto, dentro do BNG sometemos a aprobación aos seguintes acordos. Primeiro, demandar á Xunta de Galicia para que cubra de forma urxente a praza de administrativo que neste momento está vacante. 2, dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta de Galicia, a presidenta do Parlamento Galego, a Consellería do Medio Rural, a Conselleira do Medio Rural e as portavecidas dos grupos parlamentarios do Parlamento Galego. E 3, dar traslado deste acordo aos alcaldes e corporacións municipais da Veiga, Vilariño de Conso e ao Bolo para demandarlles o apoio a estas xustas medidas. Este apoio solicítase posto que a súa veciñanza destes concellos sofren igualmente as consecuencias e problemas de falla de persoal. Vale, está por para retener unha cosa de decir, vale. Nos, como non sabemos exactamente, o sea, se vostede houbera presentado, como presentamos todos os grupos no seu momento, as mocións, houberamos estudiado, houberamos preguntado, houberamos tal, entonces non lle podemos aprobar porque non sabemos exactamente como está, o sea, en blanco eu non voto, sinceramente. Entón, vamos a... Sí, claro, é moi simple porque é un administrativo, que non hai. Sí, pero se usted me presenta antes, eu podo preguntar a ver que pasa, que non pasa, que se vai vir, se non vai vir, etc. Xa pasou por medio, xa pasa que non te xente. Moitas veces solucionas a cousa, outras veces non o sabemos, non se soluciona. Entón, que xente non... En tempo e forma, e nos podemos, ao mellor, averiguar a ver o que pasa, ver se van a mandar ou non van a mandar. Xa levamos. Vale, pues votos a favor da moción. Votos en contra. A siguiente. A ver, a seguinte, xa digo, é unha moción sobre o tema do canon de Sogama. Digo, pois, non sei, nos a esta moción, se quere debatir en conxunto con outras que hai, pois, para evitar debatirlas todas á vez, pois, claro, senón debatímola a nosa primeira, e pois cada un... Non, nos temos que, xa sabe que cando non se presentan... Pero, bueno, xa sei, bueno, pois, eu enuncio, a moción é para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. Vale, voto a favor para levar a moción? Para presentar a moción? Para presentar a moción. Votos en contra? Queda elegido. Entonces damos a palabra ao grupo
O PSOE, que ten unha moción, Sí. ou dúas mocións. Nos votamos en contra porque aquí xa dixemos varias veces que hai tempo e forma para presentar as mocións. Por urgencia hai temas que poden ser, como a mellor da oficina rural. Pero o de Sogama está na opinión pública desde fai muitísimo tempo e nos presentamos en tempo en forma unha, e supoño que será sobre o mesmo tema. Por tanto, nos queremos debater a nosa que foi presentada en tempo en forma. A outra, pois que se presente en tempo en forma e tamén se vería conjuntamente con esta. Paso entonces a leerla, vale? Como Coelho García Arias, vocero do Grupo Socialista no Concello de Viana do Bolo, en base a lei prevista na Lei de Base Reguladora do Réxime Local, o artículo 21 e 27, entre outros, da regulación, de organización, funcionamento do réxime jurídico das entidades locais e reglamento desta corporación, presenta unha moción para manter o actual canon por tonelada de residuos de xestión para que pagan os concellos a Sogama e avanzar cada novas fórmulas de xestión de residuos máis respetuosas co medio ambiente. A Sociedade Galega de Medio Ambiente, Sogama, que é unha empresa pública autonómica participada a altura dun 51% pola Xunta de Galicia e dun 49% por Naturgy Renovables Social Limitada, ten por obxecto a xestión sustentable dos residuos de 295 concellos galegos que abranguen unha poboación de máis de 2.242.000 habitantes a través da aplicación da denominada Estrategia das 3 R's, é dicir, reducción, reutilización e reciclaxe, que complementa coa recuperación enerxética da parte non reciclable. Sogama establece no ano 2019 unha bonificación do 10% no canon de lixo para os municipios que se comprometan coa reducción do volumen de lixo e envases lixeiros, repercutindo esta rebaixa nos recibos dos veciños, da veciñanza. Desta iniciativa beneficiáronse o grosso de concellos galegos que no seu momento e de xeito paulatino foron quen de eliminar as cantidades de ciscallos xeradas, observando as perceptivas exixencias medioambientais e evidenciando o bo funcionamento dunhos incentivos que redundaban nunha baixada significativa da factura dos fogares. Porén, das bondades dos resultados, a Lei de 7/2022, de 27 de decembro de medidas fiscais e administrativas que acompañaba os orzamentos de 2023, abre a porta a suspensión da bonificación na cuantía do canon unitario de tratamento por tonelada. A regulación dos descontos queda supeditada ás circunstancias económicas da Sociedade Galega de Medio Ambiente por cumprir os objetivos orzamentarios e a provisión do seu plan de viabilidade, arriscándose xa a eventualidade de ampararse no aumento dos costos de luz e gas das súas instalacións para derogar a bonificación. A resposta social e as propostas elaboradas polos concellos mediante o eventual reconte fixo recuar ao goberno galego que viu de rectificar, sustituindo a súa inicial intención por unha bonificación do 15%, condicionada desta volta de xeito específico ao tratado, o traslado aos recibos da rebaixa a veciñanza e a implantación dun contedor marrón destinado aos residuos orgánicos de procedencia doméstica. O Concello de Administración de Sogama aprobou o pasado 25 de xuño unha actualización do canon que facturaba aos 295 galegos pola xestión do seu lixo, pasando a cobrar 66,01 euros por tonelada e anunciando unha suba até hasta os 70 euros por tonelada para o exercicio de 2025. A Consellería do Medio Ambiente insiste que, aínda coa actualización, o canon de Sogama segue a ser o máis barato de España e imputa o incremento a sobrecustos derivados dos impostos estatais. Segundo a lógica do Executivo Comunitario, o aumento do canon e a desaparición do desconto do 15% é consecuencia directa da Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e solos contaminados por unha economía circular que, segundo a Xunta, fai que a planta de Cerceda teña que afrontar millonarias sobrecostos por mor dos impostos estatais, descargando a responsabilidade do Goberno Central. En realidade, a Lei 7/2022 vende adecuar o marco regulatorio español a unha directiva comunitaria do ano 2018 que grava a incineración e o depósito en vertedeiro ao estimar que son as fórmulas medioambientalmente menos recomendables para a xestión de residuos, sendo estas, na actualidade, as formas privilexiadas por Sogama. 60% de incineración e 21% de vertedoiro. Por tanto, Sogama asume a totalidade do imposto estatal que deriva dunha directiva europea pola súa soleta xestión dos refugarios, non tendo mudado un ápice o modo de tratamento dos residuos desde o ano 2010. E malia a nova realidade impositiva, os orzamentos 2024 da Xunta de Galicia contemplan un remanente de tesorería de 6,6
de 6.489.567 euros e contemplan beneficios cara ao final do exercicio, non sendo certo en xeito algún que Sogama sea deficitaria. A Xunta non está a respetar as recomendacións europeas no referente á xestión de residuos, o cual redunda nun incremento no pagamento de tasas que fai que Galicia se sitúe lonxe de cumprir cos objetivos de reducción e reciclaxe establecidos. Por todo exposto, o Grupo Socialista presenta as seguintes propostas de acordo. Primeiro, que o Concello de Viana do Bolo inste a Deputación de Ourense e a Xunta de Galicia a manter o canon actual que pagan os concellos adscritos a Sogama de 66 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionado, máis o incremento correspondiente do IBE, a máis de salvaguardar a actual bonificación do 15% deste canon unitario, cos mesmos requisitos que rexeron hasta de agora, resultando así un canon bonificado de 56,10 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento correspondiente do IBE. Segunda, que o Concello de Viana do Bolo insta a Deputación de Ourense e a Xunta de Galicia para a implantación de medidas urxentes para avanzar cara a unha xestión descentralizada dos residuos con plantas de proximidade, privilexiando a reducción e a reciclaxe frente á incineración e o depósito en vertedoiros, que son as fórmulas empregadas por Sogama e que derivan, en último termo, nas acentuadas subas no pagamento de impostos que van ser repercutidos por vecinos. Está terminada esta. Dame la palabra al grupo de unanimidad. A ver, o anuncio da Xunta do incremento do canon de Sogama para 25 xa foi aprobada no mes de xullo, como se acaba de dicir, e supón un incremento acumulado do 60%, pasando a 68 euros por tonelada na primeira mitade do 24 e a 108 euros no 25. Isto é o que realmente. Pero isto xa ven de atrás. É dicir, no outono de 22, a Xunta incluiu no borrador de orzamentos para 23 a supresión da bonificación do 10% do canon daqueles concellos que implantasen a recollida separada de biorresiduos e repercutisen a bonificación nos recibos do pago de veciñanza. A mediados do ano 24, a Xunta elimina a bonificación e incrementa o canon nun 30%, dos 68 aos 88 euros por tonelada. E os concellos con bonificación do 15% pagaban 56 euros. E agora anuncia un tasazo por 25 de 108 euros. Bueno, dentro do BNG, pues, consideramos que este incremento unilateral, desproporcionado e abusivo do canon aos concellos é consecuencia do fracaso estrepitoso do sistema Sogama, baseado en solucións finalistas como é a incineración e o depósito en vertedeiros, penalizados pola normativa europea de residuos. A Xunta xustifica esta necesidade deste incremento polo desfase das contas de Sogama, como consecuencia das decisións do Goberno Central, que tiveron unha repercusión de 21,3 millóns de euros nas contas da empresa no ano 23. Aínda que a Xunta procure excusas e justificacións externas, a causa do desfase económico de Sogama é dos seus números vermellos e a ineficiencia e o elevado custo de transporte que ten todo este sistema que crearon e que centraliza esa incineración de residuos en Sogama, pois aquí vémoslo claramente no noso concello, teñen que ir desde aquí hasta Sogama, que hai que cruzar o país inteiro para poder chegar aquí. Entón, este modelo de Sogama é obsoleto, centralizado e antiecolóxico, principalmente, como desmostra o feito que Galicia se sitúe á cola da reciclaxe e lonxe ainda dos criterios que marca Europa. Pois a porcentaxe de reciclaxe en Sogama foi do 21%, cando a Unión Europea marca o 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que a propio plan da Xunta programado ata o 22 establecía unha necesidade de tratar mediante compostaxe 245.000 toneladas, cando a cifra oficial do 22 apuntaba apenas ás 3.000. É dicir, tiñan que compostar 245.000 e resulta que compostaban 3.000. En lugar de abrir un debate sobre a cuestión dos residuos e introducir cambios no sistema de xestión adaptado ás ceibas directivas do marco de residuos, a Xunta opta por facerlle pagar aos concellos o fracaso deste sistema centralizado, obsoleto, costoso e antiecolóxico. A Xunta opta pola solución fácil, é dicir que costalle máis, plas, sablazo aos concellos.
é dicir, que son os que ten que pagar. Os concellos, en moitos casos, pois se non teñen diñeiro, pois terán que repercutilo aos veciños na tarifa que pagan pola recollida de lixo. Estamos falando que é un 20% de suba, o que representa solamente o tasazo neste ano, que se engadimos o resto, pois podría ser un 60% en poucos meses. Por lo tanto, en función do que acaba de decir a proposta do Partido Socialista, nos propoñemos engadir un punto máis neses, que é a parte do rexeitar o tasazo de Sogama, que estamos de acordo, tal é como pretende e como se presenta na iniciativa do PSOE, e instar tamén ao xiro da política de residuos, que tamén se fala, pois nós tamén propoñemos de que se solicite a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, a Consellería de Medio Ambiente e Facenda e a FEGAN, que son os que a representación dos concellos e a Federación Galega de Municipios e Provincias, e que son os que ao final sufren as consecuencias, que son os que recollen por norma o lixo. Entón, para determinar as condicións do canon para o ano 25, antes de aprobar o proxecto de orzamento da Comunidade Autónoma. É dicir, que aparte de rexeitar ese tasazo, como se pode aquí, pois nos parecenos que tiña que haber, por lo menos, esa comisión de traballo entre estas partes, Sogama, Medio Ambiente e FEGAM, para que analizar todo isto e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos de Galicia, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon e valorando para a aplicación desta reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos. É dicir, se algún concello quere facer algún tipo de modelo alternativo, pois que non tea penalizado e tiña que ser obligatoriamente irse a Sogama. Entón, estes dos puntos, por nós non hai problema ningún en aceptarlos, solicitaríamos este terceiro punto, que é solicitar esa creación desa comisión de traballo de Sogama, Consellería de Medio Ambiente, Facenda e FEGAM. Eu me imagino que xa os sabrán vostedes, que xa saliron nos medios, mandaron unha información aos concellos e dice: Rueda anuncia que a Xunta asumirá o 60% da suba do canon de Sogama provocado polas decisións do Goberno Central. Sinalar que estes fondos axudarán aos concellos a minimizar as repercusións á ciudadanía. Santiago de Compostela, 11 de setembro do 2024. O presidente do Executivo Autonómico, Alfonso Rueda, anunciou que a Xunta de Galicia asumirá o 60% da suba do canon que cobra a Sogama por o procesamento de residuos aos concellos adheridos, que subirá en 2025 por mor dos novos impostos introducidos polo Goberno Central e as bonificacións eliminadas en breve regreso. Durante a sesión de control do Pleno do Parlamento de Galicia, por iso digo xa o sabrán, hai unha pregunta sobre as prioridades do Goberno galego ante os retos que afronta Galicia. Rueda indicou que dos 42 euros por tonelada que se prevé que se incremente o canon, a Xunta de Galicia farase cargo cos seus fondos de 24, que transferirá aos concellos. Para o presidente, a prioridade da Xunta é unha Galicia de todos, e que medra en oportunidades para que os mozos e mozas teñan futuro neste sentido. Dos 14 compromisos que o Goberno galego estableceu para os seus primeiros 10 anos, se están en marcha muchos. É dicir, que nos vamos a pedir a Xunta cando nos está dando, que está nos bonificando o 60%. E iso me imagino que vostede ten que saber, sobre todo que está no Parlamento, ten que saber que xa o dixo nos medios, iso é o que nos manda aos concellos. É dicir, non llevamos a pedir a Xunta, se xa nos aporta o 60%, non llevamos a pedir que nos aporte máis. Entón, para nós, sentimos moito que ten que estar rechazado. Se xa nos damos 60%... Sí, pero que non sei que na nosa moción o que pedimos é que non haya incremento algún, porque Sogama non ten por qué, se fai unha incineración, que din incinerar, fai outro tratamento do residuo diferente, non é necesario subir, porque eses impostos postos pola Comunidade Europea gravan o mal uso que se fai no reciclaxe. Si se fai ben o reciclaxe, esos impostos da Unión Europea non se cobra. Entón nos pedimos que non se cobre. É diferente, o que dice o señor. No. O señor dice que bonifica se hai suba. E nos pedimos que non haya suba. Vamos a ver, é dicir, xa non hai suba. Se nos bonifica o 60% non hai suba. Hombre, por favor. Se nos bonifica o 60%, é dicir, que lle podemos dicir? Que nos bonifique o 100%? No, eu digo que non suba, porque non ten por que subir. Se ele dice a Sogama que aplique un tratamento de residuos diferente, ese imposto
da Unión Europea, non hai que pagalo. Págase porque nos están gravando por facer un uso indebido do tratamento dos residuos. Vale. É o que dice a Unión Europea. O que eu lle dixen xa o sabían e están de acordo con eso. No, a ver, No, Eu dixen o que lle dixen na miña moción. Eu dixen o que lle dixen na miña moción. Pois someten a votación, por favor. Vale, perfecto. no, eu gustaríame se acepta este punto que... Non, é unha moción que presentamos o Grupo Socialista e queremos que se vote tal cual e presentámonos. Vale, vale. Votos a favor? Votos a favor. Votos en contra? Vale, queda aceptada. Vamos a irnos a la siguiente moción, que también se trata de eso. Entonces, damos la palabra a Trinidad Caballero, por favor, para que lea. Moción do Grupo Municipal Popular do Concello de Viana do Ourense en relación a Sogama. Exposición de motivos. A mediados deste ano, a Sociedade Galega do Medio Ambiente, Sogama, procedeu a actualizar o canon do 2024 para as medidas aplicadas polo Estado no marco de Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular, como, por exemplo, os impostos ao vertido e a incineración. Uns tributos que representaron o pasado ano unha cuantía de 9,1 millóns de euros que a empresa pública soportou os seus propios recursos, apoiando os concellos para non gravar as arcas municipais. Ademais, a través dunha orde ministerial publicada a mediados do 2023 o Goberno Central suprimiu a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, comprometida ata o ano 2026, no momento no que finalizaría a súa vida útil, e disminuiu a retribución á explotación da planta de consideración, ademais de recuperar o imposto eléctrico do 7%. Durante o período de exposición da Lei Estatal de Residuos do 2022, a Xunta de Galicia presentou alegacións á implantación dos novos impostos, ao tempo que pediu a CEGAM que a secundara, facendo esta oídos sordos a solicitude trasladada polo Goberno Autonómico. Se ve un Estado do propio Partido Socialista escúdanse no argumento de que a aplicación dos impostos ao vertido e a incineración obedece a transposición dunha directiva europea, o certo é que na actualidade a práctica totalidade dos países europeos non instauraron eses tributos. De cara ao ano 2025, procedeuse ao anuncio de que Sogama prevé establecer unha nova actualización do canon, dada a intención do Estado de dar continuidade a estas medidas. Isto suporía que dende unha media de 66 euros tonelada que os concellos abonan este ano, grazas á aportación da Xunta a través do Fondo de Cooperación Local adicional de 12 euros tonelada, senón do contrario serían 78 euros tonelada, o canon no próximo exercicio ascendería a 108 euros tonelada. Por todo isto, o Grupo Municipal do PP presenta as seguintes propostas de acordo. Exixir ao Goberno Central que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade de tratamento de residuos. Exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, ao que tiña dereito ata o final da súa vida útil no ano 2026. Unha vez que o Goberno Central atenda estas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba prevista para o 2025. Dame a palabra ao Grupo de Venega. A ver, xa expliquei anteriormente, pero volvo a explicar. Digo que non vou repetir os argumentos, solamente dicir, porque aquí dicía o señor alcalde que había unha bonificación do 60%, aquí ahora precisamente non dice eso, porque esta moción non dice en ningún momento que haxa esa bonificación, e en tal caso, aquí o que fala de 12 euros toneladas, que é o que dice, que é unha bonificación a través do Fondo de Cooperación Local. É dicir, estamos falando de que sube de 66 a 108, ou de 56 a 108, e bonifican 12. Entón, o beneficio para o Concello é nulo, porque aumenta allí 40 euros aproximadamente, ou redondeando por tonelada. Iso é o que lle queren aplicar. Perdone só unha cosa. A moción dice a Xunta a través dun Fondo de Cooperación Local adicional de 12 euros tonelada, do contrario serían 78 euros O cano, tonelada. Próximo exercicio, ascendería a 108. Pero léeme todo. No, pero dice, o cano ascendería a 108. Ascendería a 108, si quitas 12. É o que dice, sí. É o que dice, pero aí o que dice. Entón, no, dice, claro que dice. Aquí non fala de que bonifique nada de 60 euros. Vamos a ver, pero entón, léeme todo.
Pois, a ver, pero xa leo as votos da moza, eu estou dicindo o que poi aquí, non estou dicindo, aquí non poi ningún sitio que se bonifique 60%, ningún sitio. Aquí dice que se bonifica 12 euros tonelada, e dice claramente. Entón, se son 12, non é o 60%. Entón, aquí hai unha subida importante que, redondeando, poden ser entre 40, habría que fazer os cálculos, entre 40 e 50 independientemente da bonificación, de 40 a 50 euros tonelada. Estamos falando que se sube un 30% a un concello como Viana, que paga aproximadamente 70.000 euros, ou de 70 a 80.000 euros, ustedes saben porque están no goberno, por o canon de Sogama, pois se lle aumenten o 30%, pois calculen 20 a 30.000 euros aumento de pago que ten que pagar o concello a Sogama. Se o quere asumir o concello, bien, e se non, pois terá que subir a tarifa ás persoas que lle recolle o lixo na casa o concello. E isto é o que significa a tarifazo de Sogama. É así, de claro e de simple. Se se quere ver ou non, nos, na moción anterior, votábamos para que se mantuvera, que non se subira, a parte dese punto que propoñemos para negociar entre a FEGAN e a Xunta e os concellos, a FEGAN que representa os concellos e os organismos da Xunta, pero non se aceptou, non para nada, nos votamos a favor dos outros porque mantíñase e se pedía que non subía. Entón, neste, aquí, no terceiro punto, dice, non dice para nada de que non suba. E no terceiro punto dice, unha vez que o Goberno Central atenda as peticións, exigir a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba. É dicir, se o Goberno Central, que son, como se acaba de explicar, son gravámenes por culpa de incinerar, que é o que fai Sogama, e que é unha normativa da Unión Europea que perxudica, de alguna forma, e que grava a incineración dos residuos. Entonces, aplícase porque hai que aplicala e resulta que agora dicen vostedes que como o goberno, se o goberno central non aplica ese impuesto, que resulta que non se aplicará o de Sogama, e senón que sí. Bueno, pois a ver, aclárense, porque o dice ben claro no terceiro punto. Unha vez que o goberno central atenda estas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba. É dicir, que están reconocendo calai. E se non baixa os impuestos o goberno central, teremos a suba. Iso é o que dice a súa moción. E nos primeiros puntos fala exigir ao goberno central que dé a marcha atrás e suprima todos os impuestos, e exigir ao goberno central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, e tal e cual. É dicir, uns impuestos que están gravados porque se incineran, porque non é ecolóxico, é porque é unha actuación de eliminación dos residuos antiecolóxica total, e que vai en contra das normativas de todo tipo, porque se estableceu un modelo que vai desa forma e non se quere dar unha solución a outro modelo de reciclaxe que teña as 3 R's que marca as normativas europeas, e a Xunta sigue insistindo en incinerar, e agora, claro, hai que pagalo. E hai que pagalo e non quere sacar os cartos do bolso. A Xunta de Galicia, se non quere sacar os cartos do bolso, páselo ao Concello. E aos Concellos, que van facer? Asumir a subida ou pasállelo aos ciudadanos? Tamén é unha pregunta para o Concello de Viana. Vai asumir o que lle suba a Sogama ou vai trasladalo aos veciños e a veciñas de Viana? Na suba, ou pretende trasladarlo? Porque claro, a subida non é o 4 duros. Estamos falando de que son unha subida considerable. Entón, bueno, pois esta proposta, desde logo, vai en contradición totalmente co que nos pensamos e que a nosa proposta é do que se aprobou anteriormente, é dicir, que impedir a subida. Entón, isto non impide, nin promove que se impida, senón que se acepta que se suba e se pide que se baixen os impuestos. Vale, pois non estamos... Dame a palabra ao grupo do SAE. Vamos a ver, quedou claro, non? Hai unha transcripción dunha normativa europea que grava o uso inadecuado do tratamento dos residuos. Eso penaliza e, por tanto, hai que aplicar ese imposto. O Goberno Central aplica porque a Unión Europea o exixe e dice que si se fai un reciclaxe de outra maneira é posible que ese imposto non se grave. Pero se continuamos permitindo que Sogama incinere, ese imposto vai cair, queira que non o queira, porque é unha transcripción europea que hai que cumprir. Na política xa sabemos que o pim-pum, pam-pum e pim-pum existe, é dicir, a culpa é túa, a culpa é miña, sabemos que existe, pero estamos no Concello de Viana, e aquí non facemos política, facemos xestión por ciudadanos.
E por iso temos que ser claros e saber que este imposto vai a cair sobre os ciudadanos se non exiximos que se cambie o modelo. Por tanto, todo o que vostedes propoñen na súa moción é un brindis ao sol, porque o goberno central non lle pode dicir á Unión Europea, no momentos en que vivimos, que hai unha sensibilidade co tratamento de residuos e que a ecoloxía, de que pasemos por alto o modelo que están aplicando en Galicia. Nos propomos que se cambie, que se mude ese modelo. Entón podemos aforrarnos ese imposto e podemos continuar con un gravamen razoable aos ciudadanos. Se non, por modo de que vostedes insistan en que a Xunta vai subvencionar, deixa de subvencionar, vai recair nos ciudadanos un incremento. Non lle pidan ustedes, nin a FEGAN, nin nadie que faga nada. Temos que facelo tratando os residuos de outra maneira. É a única maneira, no noso punto de vista, e aquí non é un preocupo político, simplemente digo que o imposto pon a Unión Europea, como grava outros vertidos, como grava o CO2 a atmósfera, grava, e temos que soportarlo. Entón, nos pedimos que a nosa moción se teña en conta. E a de vostedes pareceme que é unha moción condicionada a algo que é imposible. Non se lle pode ir á Unión Europea, salvo que quere o señor Rueda, a Unión Europea diga, oiga, non o poña, a pesar de que usted dice que hai que polo, non o poña, porque o gobierno central non pode facer nada. Esa é a nosa proposta. Bueno, dame la palabra, por favor, para hacer la réplica. No último ano e medio, a empresa pública Sogama asumiu un sobrecusto de 39 euros tonelada pola xestión dos residuos urbanos que recibe e trata na súa planta derivado dun novo escenario provocado por o imposto estatal sobre vertido e incineración, a orde ministerial que elimina a retribución que recibía pola planta termoeléctrica de Cerceda, o imposto estatal de produción de enerxía. Todo isto traduciuse nun encarecemento de 21,9 millóns de euros do custo dos servicios só no ano 2023, asumido completamente en solitario por Sogama, e en perdas por importe de 18 millóns de euros en 2023, despois de anos mantendo as súas contas equilibradas. Ante esta situación insostenible para as arcas da empresa pública por máis tempo derivada de decisións estatais alleas á mesma, Sogama estudiou cal era a mellor maneira de paliar este aumento notable dos custos de xestión do lixo. A tal fin, o 25 de xuño, o Consello de Administración de Sogama propuso actualizar o canon aos 295 concellos adheridos, que pagarían un importe medio de 60 euros tonelada, tras aplicar unha achega universal da Xunta de 12 euros tonelada a través do Fondo de Cooperación Local. Proposta que, tras abrir o plazo correspondente de alegacións e ser trasladada e explicada aos concellos, foi finalmente aprobada polo Consello de Administración o 17 de xullo e publicada no DOGA do 23 de xullo. En todo caso, e grazas ao importante esforzo que está a realizar a Xunta, a cuantía a pagar este ano polos concellos adheridos a Sogama suporá manter de media o mesmo canon que en 2023, 60 euros tonelada, e repercutir nas entidades locais unha cuantía moito menor que o custo real que ten o servizo para Sogama, que rolda xa os 120 euros tonelada. De feito, co fin de causar o menor impacto posible nas contas municipais e no peto dos cidadáns, o ano pasado xa se previu a través da Lei de Medidas dos Orzamentos do 2024 un fondo de cooperación local adicional dotado con 12 millóns de euros. Foi unha medida pensada e habilitada para minorar os efectos das decisións estatais no recibo municipal polo tratamento dos seus residuos, xa que compre lembrar que a recaudación do imposto de vertido ten que ir destinada a medidas de prevención. Neste eido, para analizar eses fondos a través do Fondo de Compensación Local, a Xunta dalles a oportunidade aos concellos de destinaros a gastos correntes para pagar unha parte da factura de Sogama. A proposta para o 2025, non obstante, despois de actualizar o canon para o 2024, e dado que a situación non mudou e semella que se vai prolongar no tempo, fixemos un estudo económico sobre o futuro de Sogama. O escenario obtido obriga a propoñer unha suba do canon aos concellos ata alrededor de 108 euros por tonelada para o 2025. Así se comunicou aos membros do Consello de Administración de Sogama, tendo en conta que o custo real do servizo rolda os 120 euros tonelada e a necesidade de elaborar os orzamentos do 2025 de Sogama e da Xunta. En todo caso, o mesmo, unha vez aplicada a actualización proposta para o vindeiro ano, o canon de Sogama seguirá sendo a opción para o tratamento dos residuos municipais máis barata de Galicia, xa que, segundo as tarifas do 2024, as entidades adheridas a Nostián abonan unha tasa de 119 euros tonelada.
e os concellos da Mancomunidade da Serra do Barbanza pagan actualmente 150 euros tonelada. Compre lembrar que a Xunta se opuso sempre á creación do novo imposto de vertido, incluído unilateralmente polo Goberno Central na Lei de Residuos de 2022 e que contradí o espírito da propia norma en canto a reciclase. E máis, entendemos que se corre o risco de provocar o contrario e desincentivar a reciclase. Por iso, presentamos alegacións ao texto normativo e remitimos ao Goberno Central varias consultas, solicitando aclaracións respecto do imposto e da súa aplicación, sen recibir resposta. Neste sentido, e fronte a un sistema colectivo de xestión como o Sogama, que ten demostrado o seu bo funcionamento, o Goberno Central alterou as regras do xogo encarecendo a xestión. De feito, o modelo Sogama, que aposta pola selección e reciclaxe de parte dos residuos e inviste na tecnoloxía máis avanzada, vese penalizado fronte a plantas menos eficientes e respetuosas, nas que se valoriza todo o material recibido. De feito, sorprende a ausencia que tivo o Goberno Central a hora de aprobar un imposto sobre vertido e valorización, que establece as directivas europeas, pero que, ata o momento, non se puxo en marcha en 18 dos 27 países que forman a Unión Europea, entre os que se inclúen algúns tan destacados e referentes no compromiso co medio ambiente como Alemanha, Finlandia ou Suecia. En realidade, ven demostrar unha vez máis o afán recaudatorio do Goberno de España. Temos casos evidentes na nosa propia comunidade, como Nostián e Serra do Barbanza, que apostan polo modelo húmido seco, unha opción a extinguir xa que é contraria ás directrices europeas neste eido e que, ademais, resulta notablemente máis custosos para os concellos adheridos, con tasas de 119 euros tonelada e 150 euros tonelada, respectivamente. Fronte ás medidas impositivas impulsadas desde Madrid, o Goberno galego levanos apostando por políticas incentivadoras como a bonificación aplicada ao canon de Sogama, que desde 2019 supuso un aforro de 20 millóns de euros para os concellos. Esta bonificación, que lamentablemente debido ás últimas decisións estatais a empresa non pode manter, enmarcouse no apoio continuo da Xunta aos concellos para facilitar o cumprimento das súas obrigas en relación á xestión dos residuos urbanos. O mesmo compromiso que amosou Sogama desde fai máis de 30 anos con melloras e investimentos continuos na súa planta para optimizar o servizo e consolidar a súa posición punteira en Europa. O modo de exemplo, só no período 2017-2023, a empresa pública investiu máis de 100 millóns de euros nas súas instalacións en impulsar a nova rede galega de infraestructuras para a materia orgánica a disposición de todas as entidades locais. Bueno, eu penso que está, non sei se queren pedir alguma coisa, pero penso que está solamente debatida. Solamente facer un apunte. Xa sei que insisten en que isto non pode soportar o Sogama porque é deficitaria. Pois eu quero recordarle que nos orzamentos da Xunta de Galicia para o 2024 contempla un remanente de tesorería de 6.489. Hombre, se ten eso, presuposta eso e beneficios, non creo que sea deficitaria, poda soportar o mellor eso. Pero bueno, isto é un apunte económico que non ten importancia, cada un pode ter a súa opinión. Me imagino que de aquí pouco poderemos facer. Xa, de aquí pouco. Entonces, o que vamos a someter a votación, nos presentamos de esa, vamos a votar por votos a favor, votos en contra, queda rexita. Vale, siguiente moción. A siguiente moción, sí. Vamos a ver. Germán Gorreiro García Vidales, concelleiro vocero do Grupo Municipal Socialista do Concello de Grado do Bolo, a virgo da Lei de Régimen Local, presenta para a súa discusión e aprobación se procede no pleno ordinario celebrado o 19 de setembro do 2024 a seguinte moción: exposición de motivos. Axuda ao fogar nos domicilios os nosos maiores constitúe un dos servicios máis importantes que prestan os organismos públicos, recaendo nos concellos a prestación do mesmo, ben sexa polos seus propios medios, como pola contratación do servicio cunha empresa de servizos. O Concello de Viana ha adoptado esta última modalidade vinda a súa implantación, adxudicando o servicio por concurso público á empresa Alpixendre. O contrato formalizado para a prestación de axuda aos nosos maiores que a citada empresa atópase en precario, é dicir, está vencido e, por tanto, sin efectos legais que obriga as partes, dende fai aproximadamente 2 anos. A paradóxica desta situación
é que está vencido en precario dinde a friolera data de fai máis de 2 anos. O Grupo Municipal Socialista non atina a comprender como se pode cometer tamaña falta de diligencia na xestión dun asunto de vital importancia que, sen dúbida, supón o capítulo máis relevante dos servicios que presta o Concello, tanto dinde o aspecto económico, representa a maior achega que ten que soportar, como da prestación dunha axuda indispensable para o benestar e supervivencia dos nosos maiores. Un contrato en precario, como que nos ocupa, supón que decae a obrigatoriedade do cumprimento dos acordos suscritos polas partes. Quere dicir que o Concello se atopa nun limbo sen cobertura legal, en calquera intre a empresa pode abandonar o servicio ou reclamar os incrementos do prezo hora que considere convinte. A todo isto engádese o problema de que Alpixendra, a este e outros concellos, comeza a anunciar un elevado incremento do precio que ven aplicando a hora de atención aos maiores nos domicilios, sen que a chega que a Xunta de Galicia ingresa aos concellos por dito concepto vai aumentar. De tal maneira que o coste pode pasar de 14 euros hora a 20 euros hora ou máis. O ingreso que a Xunta fai ao Concello para pagar este servicio ven sendo un número 12 euros hora. Porén, o Concello terá que achegar 2 euros hora. Se a suba que a empresa ten intención de aplicar chega a producirse, o Concello de Viana vai ter que pasar de presupuestar 2 euros hora a 8 euros hora. Se tamén se produce un aumento das horas que hai que prestar na atención aos maiores, non é moi difícil adivinar que se presenta un problema de primeira orden para o noso Concello. Por outra banda, os e as traballadoras están a queixarse de que Alpixendra retrasa o pago da súa nómina de maneira reiterada. Os seus salarios, en moitos dos casos, é a única fronte de ingresos e noutros son tamén imprescindibles para atender as súas necesidades vitais. Cando proceden a reclamar á empresa que lle satisfaga os seus saberes en tempo e forma, Alpixendra deriva a responsabilidade hacia o Concello, argumentando que ten pendentes de abonarlle facturas de varios meses. Propostas: que se elabore urxentemente un pliego de condicións para a contratación do servicio de axuda no domicilio aos maiores e se proceda a sacalo a contratación recollendo nítidamente as obrigas das partes e contemplando os precios e número de horas en función das persoas atendidas actualmente e facendo unha proyección o máis aproximada posible e sabendo a dificultade que entraña das posibles incorporacións. Segundo, que o prazo de vixencia do contrato non sexa superior a 1 ou 2 anos, todo elo para poder ser actualizado, tanto en prezos como nas horas de atención. Terceiro, que se inste a Xunta de Galicia e a Diputación de Ourense para que actualicen o precio e número de horas de atención a efectos dos ingresos que fan ao Concello para pagar o servicio, tomando como referencia o encarecemento que se poida dar na contratación. Cuarto, que se lle faga saber que o servicio de atención aos nosos maiores nos seus domicilios é un acordo que supera as administracións locais. Prestalo supón un coste económico inasumible e que deberán cubrir na súa totalidade as administracións autonómicas e provinciais. A ver, primeiramente, antes de esa cuestión do contrato, pois hai unha cousa que é fundamental, e é fundamental saber, e é por eso voulle fazer unha pregunta directamente, saber se o Concello paga puntualmente as facturas á empresa que é adjudicataria neste momento, porque na que teña o contrato prorrogado sigue sendo adjudicataria do contrato de servicios sociais tanto na básica como na dependencia. Entón, é unha pregunta moi clara e moi concisa para saber se cobra puntualmente as facturas que lle presenta ao Concello. Entón, esa primeira pregunta gustaríame sabela antes de continuar coa exposición da moción. Bueno, eu prefería que seguira. Vamos a ver, o contrato, o sea, cando se fixo o último acordo con Alpixendra, a empresa que se presentou, fixeron vostedes. Sí. Vale. Vostedes saben no contrato que pon que ten que ter 300.000 euros para pagar por se acaso non se paga. O sea, no momento os concellos están obligados a pagar en 30 días. Seguimos nas normas que cuando se fixo o contrato que ustedes fixeron.
Vale, en 30 días. Estoy dicindo ahora mismo... No, bueno, a ver, aquí No, hubo... se estou contestando, vale. os concellos teñen obligación de pagar en 30 días. Eles teñen que ter un remanente para pagar cualquier empresa. Ten que ser solvente. É o que se lle pediu no contrato. Ten solvente, é o que se lle pediu no contrato, ten que ter un remanente para pagar, según o contrato. Eles puñan que tiñan unha línea para pagar ese dinheiro. Vale. O Concello está lle pagando, pode antes dos 25 días. Hai veces que lle pagan 7 días. Hai veces que lle pagan 7 días. Vale? Cuando ten o deber de pagar en 30 días. Non é problema do Concello. O problema do contrato que está. O problema pode ser, como está dicindo o grupo do SOI, que está claro que está en precario. Eso sí é verdad. Pero podo facer un inciso? Eu vou a palabra despois outra vez. Vale, perdón. A ver, eu primeiro hai que aclarar que o contrato que ten esta empresa, este contrato fíxose hai 2 anos. É dicir, non se fizo cando estábamos no goberno, porque parece que todas as cousas están... Perdón. No goberno fixemos... Perdón, adjudicamos un contrato... Perdón, un inciso. É dicir, dixo o contrato que se están dicindo que está en precario, é dicir, que non foi renovado. No, pero a Claro, ver, seguimos co mismo que se fixera. Non lle estou botando culpa ni nada. No, pero é que vamos clarar. Pero este contrato veo ao pleno da corporación, o que hai agora veo despois do ano 20. E veo, já aprobouse un contrato novo. O que pasa? Que ese contrato novo caducou, porque caducou igual, que caducan porque son de 2 anos como máximo, e aos 2 anos caducan. Entón, por eso foi no ano máis ou menos 2021, cando veo aquí, fora de... e despois caducou. Entón, agora está caducado, pero non foi un contrato que estea feito de antes. Pero aí estamos de acordo, Primeiramente. E en segundo lugar, bueno, eu agradezo que aclare o tema de que pagan en tempo e forma, é dicir, que se pagan en 25 días, a ver, a empresa realmente, pois, se lle debe aos traballadores, según vostede, non é culpa do Concello, non? É o que acaba de dicir. Sí. Que porque o Concello paga en tempo e forma as facturas. Iso é o que acaba de dicir. Se non hai má. Sí, eu vostede. Sabe cual é a lei, verdad? No, eu non estou dicindo de lei. Estou falando se en tempo e forma se pagan as facturas á empresa Alpicentra. Porque a disculpa que saca a empresa Alpicentra aos traballadores, polo que sabemos e polo que dicen os propios traballadores, é que non cobran por culpa de que o Concello non lle paga. A empresa é que, como non lle paga a empresa, pois non teñen suficiente remanente ou suficientes fondos para poder pagar isos traballadores. É por iso se retrasan os pagos. Vale, aclarado eso de que paga, según vostede, en tempo e forma. Despois, con respecto á moción, que é o que se está falando aquí, a ver, independientemente de que estea en precario, porque sí, que é un contrato, hai que ter en conta que os contratos de servicios sociais son contratos prioritarios e teñen que manterse sempre que as dúas partes o queiran. Entón, senón, pero, bueno, dende logo, nos entendemos, estamos de acordo ca moción no punto de que se debe elaborar un contrato novo, é que se debe sacar a concurso, tal e como marca a lei e todo o que sea. Nos non estamos dicindo que non se saque. Nos, o fundamental, neste momento, aparte de que se saque o contrato, é que os servicios xurídicos do Concello teñen que elaborar unhas bases novas para sacar o contrato a concurso, porque é un contrato moi grande e ten que salir a concurso público, pois é lógico, se acabou o plazo, pois ten que salir, e ten que salir para que tea todo en regla e que non haxa ningún lugar a dudas. Despois, as bonificacións, ou mellor dito, os costes por hora, pois eso terá que salir no contrato. E no momento que salga no contrato, pois a empresa adjudicataria terá que asumir eses costes. Eu entendo que a vida subiu, e non sei o que van subir as horas, non o sei. De todas formas, a Xunta de Galicia tamén está paralizada na suba das horas, e, bueno, subiu por presión dos concellos hai 2 anos, pero desde hai 2 anos para cá non sube as horas. Non sube as horas, non subiu o montante económico por hora. As horas sí que suben, porque non digo que non se suba alguna, pero o montante económico, o cual, se o custe por hora aumenta, pois realmente o Concello vai ter que poñer máis, porque se a Xunta non sube a aportación que ten que aportar por cada hora. Entón, pero, bueno, iso é unha cuestión que é independientemente do contrato.
porque iso é unha xestión que terá que facer o Concello ca Xunta de Galicia ou os Concellos a través da FEGAN ca Xunta para que lles aporte máis diñeiro. Pero o contrato, a empresa, se sube, haberá que poñelo en función do contrato. E se no contrato apoia a 20 euros hora, pois terá que pagar o Concello a 20. Se no contrato se salen a 18, pois serán a 18 euros. Se salen a 14, pois serán a 14. E iso sería para facer un contrato novo e é o que hai que facer. Entón, nos, dende logo, independientemente de do que poi aquí, pois nos estamos de acordo cos puntos que marcan aquí a moción, e, bueno, como non pode ser de outra cousa, non nos vamos a opoñer a que se saque a concurso público un contrato que está caducado. Iso que é legal, incluso a lei xa non tiña ni que haber unha moción, tiña que se facer porque é o que marca a norma. Entón, despois de que existe a Xunta de Galicia e a Deputación para que aumenten o número de horas e o número de aportación por hora, pois, lóxicamente, estamos totalmente de acordo porque deben aumentar o número de horas, porque aumenta a xente maior e aumenta as necesidades das persoas para poder, e temos que outras que entran, e tamén, a parte de que entran, tamén necesitan máis horas cada unha, entonces, pois é normal que se aumente o número de horas, e que se aumente tamén a aportación por hora por desde hora. Nos, lóxicamente, entendemos que os servicios sociais non é unha función que ten delegada prácticamente os concellos, porque non é unha función que tiñan que ter, que isto tiña que asumilo a Xunta, ten a delegada, os concellos fan o que poden, pero o que non poden é, encima, hipotecarse por unha cuestión que as normas e as leyes, a competencia é da Xunta de Galicia, por eso ten que aportar. E estamos totalmente de acordo. Quería facer unha matización. Diga. Que usted dice que efectivamente o contrato, o convenio que se había firmado no seu día, que sería asinado, contempla que a empresa ten que ter recursos propios suficientes para atender o pago como de 3 meses, por exemplo, das traballadores, non? Pero claro, hai un matiz. Cuando un contrato está en precario, decae. E ao decaer de contrato, esa obriga non a ten xa a empresa. Eu creo que xa dixemos. Penso que xa dixemos eso. No, vamos a ver. Bueno, a mí non entendí. Estou dicindo que cuando usted decía con razón de que contemplaba o convenio que ten que ter recursos propios, habilitar os seus recursos propios de 3 meses, por si o Concello se detrasa 3 meses pagar os traballadores, eu digo, o convenio decaeu, porque está en precario. Entón, esa obriga decae. É dicir, se eles non queren ter cartos, de remanente non teñen por que terlas. Exigirán a vostede que lle paga. Pero como vostede dice que lle paga en tempo en forma, eu non poño en dúbida. Se usted dice, pues tenemos que falar que a empresa dentro do Concello e dicir, oiga, pague usted os seus traballadores en tempo en forma, porque eu lle pago a usted en tempo en forma. A empresa habrá que exigirle que os traballadores cobren porque teñen que cobrar para alimentarse e atender as súas necesidades vitais. Pero si eles teñen un problema, os traballadores que trasladaron a opinión pública, que tardan en cobrar, o Concello resulta que paga en tempo en forma, hombre, o Concello terá potestade para dirixirse a empresa e dicirle, oiga, paguen os seus traballadores o día 1 ou o día 2, porque si o convenio o contemplaba. Entón, se vostede, o sea, se o Concello non se fai, estamos outra vez cos traballadores nun proceso que non saben que facer. O Concello dice que non é culpa deles, e a empresa tampouco, e ao final, que pasa? Que eles cobran tarde. Non digo mal e nunca, digo tarde. E iso non é o normal. Bueno, eu non sei se... Bueno, é a miña opinión. Vale. O problema en sí non é ese. O problema é o seguinte, é dicir, nos levamos, claro, chamaronos que éramos chantaxistas, que levamos o presuposto, si seguimos o presuposto, cando levamos hai que asumir o coste que ven despois. É dicir, tens que fazer os presupostos para licitar. Nos a licitación témola aí. A licitación xa temos. Xa encargamos e témola aí. Témola feita. Tenemos que chamalos para que vexan e para que decidan. No, perdón. Ahora estou falando, por favor. É dicir, se non xa temos aí, se vostedes nos tiramos presupostos que, vale, que teñen o seu poder, sin problema ningún, non nos metemos en nada, pero nos tiñámola para asumir os 3 meses eses que quedaban. É dicir, usted dese conta dunha cousa, o que subiu. Ora, os traballadores, por exemplo, eles, que non cousa para antes, ten o seu salario base, ten os seus kilómetros, ten os seus desplazamentos, teñen todo, que antes non había. Por iso eran 14 euros. Vale, hoxe teñen
Hoxe teñen. Vale, entonces, se antes eran eses 14 euros, hoxe a empresa vanlle ahora mismo a 17 e pico, que é o que máis ou menos acordamos. Vale, pero que lle vai ir a 21 ou 22. Vale, eso, tú, para facer a licitación, tens que ter aprobado, tens que ter unha partida para ir. Vale, eu que si que digo desde aquí, é dicir, nos puntos todos que me está dicindo, o primeiro, a licitación, témola feita. Claro, hai que aprobarla. Tú tens que ter cartos para poderla sacar. Entón, ahora que vos de acordo, pues iremos a ver, chamaremos, a ver o que vamos a fazer. Despois dicen, a vixencia do contrato, se xa esperou 1 ou 2 anos, ten que ser 2, máis unha prórroga dun. É por lei, porque é por lei. Sí, é por lei. O de instar a Xunta, estamos falando coa Xunta, pero non só nós, están falando todos os concellos de Galicia, para que iso non pouco. Eu creo que xa o comentei con vostedes. Perfecto, non, perfecto. Non me gustou totalmente de acordo con esa, pero é que nos temos todo estudiado, temos toda a licitación aí, e vamos a chamar e falaremos. De todas formas, os traballadores que non se preocupen, porque senón teremos que asumir o seu concello. E vai ser así, irán ao capítulo 1 e xa se acabou. Claro, se vostedes non aproban os presupostos, pues tranquilo ao capítulo 1. Bueno, ahora o sea, que estén tranquilos. ¿Podo falar? Sí, ahora o sea, usted está volvemos ao de sempre. Volvemos a utilizar de que nos aproban os orzamentos para utilizarlo de maneira indebida. Vamos a continuar. Vamos a ver, cando nos entramos nesta nova legislatura, o primer pleno que se celebrou, o Partido Socialista aproboulle 200 e pico mil euros para poder apagar a Alpixendra. Pero se ustedes teñen un orzamento preparado, tiñan que ter previsto ese importe. Tuvemos que aprobarlle 200 e pico mil euros, se non cobraban. Vostede ten nestes presupostos renovados, teñen unhas partidas suficientes, e se non, fan unha modificación orzamentaria. Ustedes cobraron 380.000 euros da Diputación de Ourense e dedicaronos ou van a dedicar a cemento. Eu fixe unha manifestación pública, dixen que o cemento era necesario nos povos, pero máis necesario é ese diñeiro guardalo para atender estes problemas que se presentaban na Alpixendra. Eu advertinho cando se fixo o primer pleno aquí, dixen que o problema de Alpixendra vai ser grave. Se hai diñeiro ou partidas que quitar, vayan deixando diñeiro. Vostedes utilizaron 1.800.000 euros da remanente. Perfecto, dixen que estaba moi claro, que no banco non pintan nada. Pero nese 1.800.000 euros non é necesario solamente para obras nos povos, que tamén podían haber unhas partidas reservadas para este problema que temos agora. É dicir, os orzamentos que non se aproben non significa que non pode haber diñeiro. Hai que utilizalo de maneira asentada e marcar prioridades. É máis prioritario atender aos maiores que botar un cemento nun pobo. Vale. No, a ver, o tema dos orzamentos non ten nada que ver con isto. É dicir, os orzamentos, as incorporacións de crédito son unha cousa que é de ABC dun orzamento. Cada vez que ven unha subvención, incorporanse aos orzamentos. Se a Xunta paga máis horas, incorporanse aos orzamentos. Se a Xunta põe máis euros por hora, incorporanse aos orzamentos. É dicir que hai que ter uns orzamentos aprobados, e iso é mentira, porque ainda hai aquí nos decretos, mire, eu quero que lle enseñe un decreto que firmou outro día de incorporar 60.000 euros ao orzamento. Pois firmou vostede, supóise que é legal. Non veña dicindo de que resulta que se non hai orzamento non se pode fazer ese contrato. Iso é falso. Vostede pode facer o contrato cando queira e ten que incorporar as partidas económicas que lle veñen tal, e ter as partidas económicas para tal, e resulta que ten outras partidas económicas que pode cambiar para aí cando queira, e se non pode se modificar aquí neste pleno da corporación se son excesivas e se pasan da súa capacidade, que por lei é unha capacidade de 300.000 euros, aproximadamente para un concello como Viana, que son un 10% do presupuesto líquido, e son sobre 3 millóns, ora calcule o 10%, 300.000 euros, que pode cambiar como lle dé a gana. Agora non veña agora, é usted como alcalde, porque dice a lei, e senón, a partir de 300.000, pode agarrar e vir aquí e traer unha modificación orzamentaria de máis calibre que eso, é dicir, que son os orzamentos, eso xa sabemos que é manipulación, e xa sabemos que quere chantajear o tema ese, pero vamos a ver, eso se quere usted presentar os orzamentos a principios de ano ou no mes de outubro do ano anterior, cando dice a lei, pois presentios e valoraránse po ano seguinte, pero non presentalos ao final de ano para que lle aprobemos as cuentas que xa gastou. Entón, non me veña con esas, porque eso é totalmente falso. Vale, vamos a ver. Cuando se prorrogan os presupostos do ano anterior,
tú, os presupostos tes o gasto que tiñas no ano anterior. Se tú tes para axuda no fogar, por exemplo, dependencia tiñas a básica tiñas 48.000 euros, dependencia 295.000, vale, e que ahora baixa 917.000. Como prorrogas? Como le? No, vamos a ver, como prorrogas? Como vas a prorrogar os outros? Non, hombre, céntrese. Mire, ademais, usted nos datos é que está equivocado totalmente. Totalmente equivocado. É dicir, 300.000 euros de qué? É un cooperou. O cooperou son, denos, na primeira partida denos 188.000 euros, despois denos 53.000 euros. Despois si sacamos outra subvención de 60.000, que é onde vai, esa foi, la sacamos, pero non pode ir aí. Xa vai destinado onde vai destinada. Dos 188.000 euros, tens que fazer o 60% ten que ir para traballadores. O 40% para obras, non vai estar todo no centro, non están personas, están outras cousas. O que se lle digo, en resumen, é dicir, se vostede prorroga os presupuestos, é que ten partida. Vamos, como vou ter partida se no ano anterior me cobraban 295 máis a básica 48 e agora me vai a 900 e pico mil, como teño partida? Os presupuestos hai que renovalos. Que vale, que non é iso? Que pagamos unha modificación de crédito? Vale, pois facémola. Ou facemos outros presupostos, facemos con 25. Non hai problema. Xa fixo unha modificación de crédito mal. Pero vamos a ver, iso era anterior. Perdón, cando empezou este ejercicio, pero non había este problema. esta legislatura aprobamos de novos 200 euros. Pero non había este Pero era problema. unha modificación de crédito para eso. Pues usted, mire, vamos a ver. En primer lugar, hay que saber cuál es ahora. Usted non me pode decir a mí ahora que usted ten preparada a licitación que vai chamar a empresa, pero ¿qué está dicindo, por favor? Non, eu non vou chamar a empresa. Como? Non, Usted eso pode non decir, dixo. teño licitación, vou chamar a empresa. No, se llama licitación que a empresa que veña. Pero non vou Pero chamar a ¿cómo que veña? empresa. Pero ¿cómo que veña a empresa? Usted terá que fazer unha licitación e sacar o concurso A ver, público. a ver, que eu non chamo a empresa ninguna. Terá, se eu fago unha licitación, virán 50 empresas ou ninguna. No, usted fai unha Ese non licitación. collerá o Concello, que eu lle digo aos traballadores que teñan tranquilidad completa. Eu non lle digo que non a Este grupo de gobierno non nos va a deixar Eu fora. digo que se usted prepara unha licitación é para sacar a concurso público. Claro. E presentaránse as empresas que se presenten. E como presentarse Ou un niño ninguna. crédito? E como a presento se non teño crédito no orzamento? Volvo a repetir que sí que o ten. Que non o teño, hombre, como vou a ter, hombre? Como vou a ter? Usted unha modificación orzamentaria. Usted ha cobrado Pero se 380. me vai a oír. Señor alcalde, usted cobró 380.000 euros de la Diputación. Non, señor, está confundido. Oye, lea os papeles, caramba, que xa os enseñei. Pero non, señor, é mentira. É teño que dicir que é mentira. É mentira, aquí os ten. Aquí ten. ¿Pero qué me presenta usted? 188.000 euros de Cooperou. Que no, señor, que usted hago. Que no, señor. ¿Sabe que usted no próximo pleno? Pois a ver se era. No próximo pleno. Non quero discutir. Non discuto. Presente, pero vamos a ver. 188.000 A euros. Diputación de Ourense deu 300 e pico mil euros a este ano de checas ao Concello de Viana. Mentira. Pero vou presentar. Vale, No próximo pleno queda claro que yo vou presentar. Vale. E eu digo que ese diñeiro pode ser guardado para o tema da Estamos falando Cooperou. Cooperou. Non as subvencións que nos vayamos sacando. Cooperou. Eso son 60.000, e non chegan eso. Non chegan aos 300 e pico mil. Cooperou son 300 e pico mil Non, euros. señor, perdón, non. Eu voulle traer... Non, digo yo que non. Pero vou ter os datos no próximo pleno. Pois a veces se escaparon. Pero si non é certo, non teño ningún... Non me vou a empresas en rectificado. No, rectifico no próximo pleno. Vale, Si a ver se fai favor, Que sí, eu se estou equivocado, rectifico. Pois a ver se fai favor. Vale, ahora, si estou no certo, van a ter que reconocer como... Sí, vamos, pero eu teño aquí. Van a ter Eu teño aquí, eu teño aquí. Bueno, pues eu tamén contar. Que quero que se enseñe. Eu vou traer o que deu a Diputación no plan Cooperurse ao Concello de Viana neste exercicio. 188.000 euros máis 53.000. Neste exercicio que estamos. Sume. Perfecto. Pois eu vou traerlo. Bueno, Cooperou. Perfecto. Vale, Sí, máis acompañamos a cara, que estamos seguindo tirando, Pois si saca máis, como dice vostede, guarde o Palpixendre. Claro, sí, pues aí estamos, claro. Pois sí, que estou Claro, dicindo. pero Non hai partidas. Pero vamos a ir de 900, o sea, que te den 50. Pero como 900? Mire, perdón, vou interrompido. 900.000 euros, iso é... Interrómpeme sempre. Ese é un cálculo que vostedes fan, é un cálculo que vostedes fan, verdad que sí? O Concello, perdone, ustedes calculan de que o coste total dun exercicio económico con Alpixendra nos novos... Con Alpixendra ou con cualquier... Con perdón, o que sea, van a ser 900.000 euros. E eu digo que, perfecto, 900.000 euros, vou a comprar, pero terá usted que decir que esos 900.000 euros, a chega que ten que facer a Xunta aos mesmos precios que están ahora, máis ou menos, son 400.000 euros que usted presupostaba nos orzamentos que non lle aprobamos. E os ciudadanos, os que utilizan o servicio, os nosos maiores, pagan 110.000 ou 120.000 euros do seu bolso. Reste o que achega a Xunta, reste o que achega a Diputación, e reste o que pagan os ciudadanos,
e vais a encontrar con que usted necesita unha partida de 300 ou 400 mil euros, non 900 mil. O Concello de Viana terá que chegar 400 mil. Disculpe, igual me expliquei mal, a mellor é culpa miña, pode ser, cometo errores, pero se a Xunta estaba dando 200, o sea, estaba dando unha cantidad, o Concello tiña que por 295.000 euros en dependencia, vale? En base da puña 48.000 euros. Quen? O Concello. Sí, a Diputación. Vale. O Concello puña eso. Despois restabas o que che daba, o sea, o que che daba a Diputación. A Xunta. Vale. Eu, para os presupuestos, e para todo o que lle teño que pagar eu, a empresa que veña, o que temos que pagar nós, son o que era. Se ahora nos tiñamos a 14 euros, se ahora nos vamos a 21 euros, vale? A 21 euros, se usted mismo fixo na moción, ten as contas. Pero será para o 2025, estamos falando do ano 2024. Moi ben. Costes económicos actuales. Pero, perdón unha cosa. Costes económicos actuales. O sistema secretario é que non sei, eu penso que é moi complicado entenderlo. Se me permite un momento. É un debate inútil, Se me permite. A ver, vamos a ver. O Concello, a día de hoxe, poi sobre 2 ou 3 euros hora. É o que poi. Non. Quanto poi logo? Pois ahora mismo, se son 12, e a 17, pois ao mellor 5 euros. Sí, pero quanto pagan os usuarios? Os usuarios... Pois pagan máis dun euro por hora. Non, esa sabe que é por lei. Sí, pero quanto pagan máis dun euro por hora? Bueno, pues non o sei, non o podo dicir porque non Vale, o sei. vale, ponlle 3 euros hora, que paga o Concello, 3 euros. Non paga máis. Se a Xunta, se vale 900.000 e a Xunta poi 12, poi 4 veces máis que o Concello. Entonces non é tan difícil de fazer a cuenta. 900.000, se a Xunta poi 4 veces máis que o Concello, quanto poi o Concello? Depende de saber. Quanto poi? Pregúntelle vostede aos Bueno, usuarios. por faga as cuentas. Pregúntelle usted É dicir, o Concello non poi nin 50.000 euros. Bueno. Vale, vamos a someter a votación e nada máis. Votos a favor da moción. Nos queremos tamén a queremos levar a cabo. O que nos queremos é para toda a xente que eso, e xa lle digo, os traballadores que non teñen problema ningún, que se non hai unha empresa, vai nos asumir o coste. Votos a favor. Vale, vamos por aprobar a moción. Vamos en robos e preguntas. Algún robo? Sí, temos un. Dígame. Este é sobre o horario dos autobuses, que hai moito problema que os veciños de todo, tanto de Viana como dos pueblos, que moita xente non se dá aclarado os horarios dos autobuses. Entón, nos pedíamos e rogamos de que se poña os horarios na página web do Concello, os horarios de todos os autobuses que pasan por Viana, se poña aí a página esa que teñen eles, que se poña na página, que se poña no tablón de anuncios, nos tablóis de anuncios de todos, tanto de Viana como nos pueblos, e que se poña na estación de autobuses, e que se poña un plastificado, para que non a humedade que non se borre, de alguma forma que se plastifique esos horarios, para que a xente teña claro, e depois, claro, lógicamente, que se poñan nos núcleos rurais, tamén nas paradas de buses, que se poña un tipo de horario tamén plastificado, para que a xente vexa, e que, bueno, pois que hai moita xente maior que non se aclara moito os horarios e non se dan aclarado. Entón, pois, hai ese problema. Entón, era para que se puñera ese tipo de... Eso mismo, creo que xa algo está posto, a mí non está en todos os núcleos rurales, pero... Ahora estamos actualizando, porque le pedimos a la empresa que nos mandase una actualización, porque parece que la información nos ajustaba mucho la que estaba. Pero sí, en la página web están, lo que pasa es que van quedando retrasados, ¿vale? Vale, ese era o robo. Un robo non tengo nada. Algún robo? Bueno, si, vou incluir un robo, sí. Teño un robo. Vou rogar, pois, tanto o señor alcalde como o vocero do BNG, por menos explico, depois vou facer o robo. Mire, cando presentamos unha moción no ano 2021, foi a primeira moción que presentamos, xa sei que había venido a risa, pero bueno, que é un tema medio aquí. Pois solicitamos por tema do centro do día, non? Entonces, cando presentamos esa moción, logo presentamos outras, dúas, porque nada se fixo, e nunha delas que presentamos, pois, na data do 8 de 7 de 2024, presentamos e dixemos que tínhamos un convenio que habíamos solicitado do Concello. En ese convenio, pois, decía claramente cuáles eran as condicións nas que se facía a cesión á Diputación Provincial de Ourense. No, perdón, non me he confundido. Estou falando de outra cousa. Decíamos que
que a ver que pasaba co tema este todo, non? Que nada se facía daquele convenio. Entón, depois, o Grupo Socialista presentou unha nova moción con data do 18 de setembro de 2024. Entón, como nos pedíamos simplemente de que a Xunta, o sea, perdón, de que o Concello se dirixira a Diputación e que de maneira voluntaria reabriran a apertura da oficina que existía do cobro de impostos, pois entonces o Menegal, o voceiro do Menegal manifestou que non había que pedir que por favor se abrira. E dixen que se non podía ser toda a semana, todos os días da semana, que fora por menos 2 días a semana. Entón se manifestou que non era necesario, que tiñan a obriga a Diputación de abrila, que non pedíramos por favor, nin apeláramos a súa sensibilidade, que tiña que abrir a oficina, porque así o contemplaba o convenio, non? Bueno, claro, eu caleime, non? Porque eu tiña un convenio que me facilitara a vostedes, eu non dicía nada deso. Logo, na seguinte que presentamos, que foi o 15 de 12 do 2008, perdón, do 18 de setembro de 24, cando tamén presentamos esa, pois usted, unha das cousas que pedíamos era que como isto era un convenio que se iba renovando cada 4 anos, e por tanto iba a caducar a próxima renovación... Perdón, en definitiva, o rogo, cual sería? O rogo, despois fan o rogo. Entón, dixen de que tiña que cada 4 anos se renovaba o convenio, que se decía en xulio, que por favor se fixera no mes de xaneiro, como moi tarde, a denuncia do convenio para firmar un novo convenio ca Diputación. Entón, aí podíamos contemplar que se abría a oficina e podíamos cambiar o coste económico, etc. Entón, vostede, o señor alcalde, dixo non hai que preocuparse, porque ese convenio non di que 4 anos, di que cada ano pode ser renovar o convenio. Entón, claro, como vostedes dicen eso, e o convenio que vostedes me facilitaron non dicía eso, calei. Digo, pois, oiga, se o dicen tan vehementemente e tan convencidos, será que tanto o vocero de Benegar como o señor alcalde teñen unha información que non teño. E entón vou ler literalmente o que fixen. Collín e dirigime ao Concello e dixenlle que solicitaba que me facilitara a seguinte información. E din conta aquí do que había pasado nos plenos. E dixenlle, ante estas manifestacións feitas, que xa estou reseñando, públicas en pleno, por parte do señor alcalde do Concello de Benegar, solicito a seguinte información. Se me informe por escrito da existencia dun novo convenio ao que eles se refiren. É dicir, non é o convenio que eu teño no meu poder. De existir, se me facilite copia do mesmo. Terceiro, xa que o convenio que me facilitaron foi aprobado en pleno do 15 de 12 de 2008, entendo que calquer modificación do mesmo tamén teria que ser aprobado en pleno. Porén, se así se fixo, se me facilite copia da acta de dito pleno onde conste a aprobación do novo convenio. Solicítese, depois pedín outra solicitación, pero claro, cando eu fui a recoller estas solicitudes de documentación que se aceitou polo Concello, resulta que me dicen que non hai ningún convenio, que non hai ningún pleno, e que o único convenio que me poden dar, que teño aquí presente, que me digan ustedes cando pedín isto, é o mismo convenio que eu tiña, o do ano 2008, que non contempla que hai obrigatoriedade ninguna de ter unha oficina aberta e que dice que cada 4 anos se renova o convenio. Por tanto, eu o rogo é que, por favor, cando veñamos a pleno, non se digan cousas que non son reales, que se informe antes, porque eu non estou dicindo que se queira con intención, vamos a deixalo aí. Só aquí han pasado mellores, o mellor cometeron un erro, vamos a deixalo aí. Pero un pleno hai que respetarlo, porque é a máxima representación orgánica da vontade popular. E temos que dar información fehaciente e clara. E a mí daba a impresión de que eu quedei ali a altura do betún porque eu estaba dicindo algo que non era certo. Bueno, pois que se saiba que é certo, que o único convenio existe eso, e que pido que se solicita a Diputación antes do 1 de xaneiro que o novo convenio queda en suspenso, que non se renove en julio, hasta que se volva a estudiar o convenio de novo, se convenio non ca Diputación. É dicir, que decaiga o convenio e que se diga que se queda renovado, que abran a oficina de regulación de novo. Toda semana, 2 días, como eles consideren que se pode facer, para atender a nosos maiores. É que, como dito, o convenio ten que renovarse cada 4 anos, e non cada ano, fagámoslo, porque se non o facemos antes do 1 de xaneiro, queda outra vez renovado por 4 anos. Por iso, o meu rogo é que, por favor, nos plenos, seamos cando menos, non sei, bien informados. Vamos a avisarlo aí. ¿Preguntas? Sí. A ver, a primeira, sobre o plan básico municipal, no pleno pasado, non sei se foi no anterior ordinario, se foi no anterior, xa preguntamos polas alegacións, os trámites, as respostas,
dixo que pronto se iba a trasladar as respostas ás persoas que fixeran alegacións sobre este plan básico municipal de ordenación, refiero, non sei, eu non coñezo que Conta chegar, mañá terei unha reunión en Santiago precisamente por iso. para saber cando Sí, van. no, cando van, sí. Cando van contestar todo Cando, eso. sí, claro. Porque é que xa vai larga. Sí, sí, creo que vai máis claro. Entón, bueno, Creo, por eso me adiantei e que terei unha reunión mañá. vale. A seguinte pregunta, no pleno pasado, no último ordinario, que foi no mes de xullo, preguntamos por unha factura de Alpixendra de 6.352 euros. Aí Estás confundindo, é Viaco. Viaco, eso, perdón. Viaco. É o Cano. Viaco. Dixo que había unha sentencia judicial que resulta que había que pagar ese 6.300. Fagolle a seguir. Que? Fagolle seguir a sentencia. O sea, mando ya. Non digo nada, pero vou preguntar porque resulta que no decreto que firmou vostede, o 28/8/24, número 740, e no decreto que 764, 9/9/24, pois resulta que vostedes, perdón, no do 10/9/24 e no 9/9/24. No do 10/9 hai unha factura de Alpixendra de Viaco, perdón, mira, é que tuvemos tanto debate con Alpixendra que xa me perdón, de Viaco, que dice importe facturado polo trimestre, metros cúbicos facturados 19.333 metros cúbicos a 0,23 6.346 euros. É dicir, que polo que dice aquí o decreto que firmou vostede, aquí é por importe de auga facturada. Xa lle mandado a sentencia, se quere continuar. Non, despois volve a pagar outra vez 19.300, coincide a cifra exacta, 19.333 por outro trimestre. Tamén 6.346. É dicir que, porque isto non é unha sentencia, que págase cada 3 meses. Vamos a ver. E non hai unha sentencia cada 3 meses, así que non veña con eso de Cada cada 3 meses, o canon dice. Cando foi a que sentencia, pagaban. o Concello de Viana ben sabe que no contrato dice que non paga agua. Xa lle expliquei. Voulle mandar sentencia, usted lee a sentencia, coa sentencia sabe se temos que pagar ou non. No último pleno dixo que non se perdera ninguna sentencia. Voulle mandar. Bueno, pues mande, que non reparte. Isto non é canon, isto é agua. E o foi claramente aquí. Siguiente pregunta. Non máis. Antes falábase moito dos cartos, entón eu solamente vou preguntar porque aquí hai non concreto nun pueblo ao Moso e non entendemos moi ben esta cantidad de cartos. Reparación da fonte, 47.900 euros. Mantemento e mellora da praza, 60.000. E depósito de agua, 12.000. 120.000 euros. É o que poi nos decretos que firma vostede. Eu non me estou inventando nada. Non, pois a mí non sei se estará confundido. Bueno, vamos a ver. Volvo outra vez. Non, pero explico yo como é. Quero que lle explico como é. Quero que lle contestar a pregunta. Vamos a ver. Hai 47.900 euros, me parece que é. Sí. Para a cimentación do pueblo, é máis 12.000 ou 12.100. En total son 60.000. É unha subvención da Diputación, que non é de operador ni nada, é unha subvención da Diputación. Moi bien. Son 60.000, non son 120. Vale, iso é o que dice usted. E eu vou ler o que poi aquí. Decreto 26/7/24. Aprobar a memoria valorada do condicionamento de rúas de reparación da fonte do Moso. Que non me dice que? Decreto do 26/7/24, número 669. Aprobar a memoria valorada a condicionamento de rúas e reparación da fonte do Moso, 47.900 euros. Bueno, pues xa lle digo Decreto do 22/7/24, 648. Proxecto de mantemento e mellora da praza e contorna de Moso, Concello de Viana do Bolo, 60.000.
E é memoria valorada, depósito de agua potable para abastecemento do Moso, 12.100. Eso que é do 670 do 26 do 7. É dicir, se suma, son 120.000. Eso é o que dice. Díceme a 669. 669. A ver, eu estou lendo o que me deron de información, 669, me digo. A ver, estamos por empezando. Eu solamente quero cargar iso, que me parece unha cantidad respetable. Para non haber cartos no Concello, como acaba de dicir aquí. Xa estou dicindo de principio A ver, da subvención. decreto 670 do 26 do 7 do 24, 12.100 para depósito de auga potable. Decreto 669 do 26 do 7 do mismo día, menos que é o decreto anterior, 669, acondicionamento de rúas e reparación de fonte do Moso, fonte o Moso Viana do Bolo, 47.900. Sí. E decreto 648 do 22 do 7 do 24, mantemento e mellora da praza e contorna do Moso, 60.000. Isto están aprobados os tres e firmados por usted. Dígame o último número. Os outros sí me coinciden. 648. 648. Porque esas sí me coinciden, Entón, os tres suman 120.000. É o que firmou. Saberá o que firma, digo eu. Sí, claro. Porque así, Claro. eso saberá o que firma. Sí. A ver, esa foi unha subvención que se pediu a aplicación como... No, pero perdona, é que ele pensa que son dobladas. Pero non son dobladas, pediuse a arreglar a fonte e a meter amos 12 pola fonte máis os 47, que suman 60. E despois dixemos, metémolo todo nunha porque nos puñan pelos. E logo da Diputación apiñamos todo nunha. E despois esa que firmou, veu-nos rexeitada. E dixeron, hai que polo en dúas. Hai que pôr a de 47 e a de 12, pero é unha, é dicir, son 60.000 entre a fonte e o barrancho das calles. Pero é unha, son 60.000. Está firmado en tres partes. Firmouse porque xa estou dicindo a rexeitaron lá. É dicir, dixeron que tiña que ir separada a subvención, é que non la concedían. E foi cando se no ese, e son 47 ou 47... 47.900 máis o barrancho da fonte, pero el criámosla toda nunha para facer todo non, e rexeitarlo e non había que pola por separado. É unha subvención. Vale, Que eso vai ser. aclarado. E é así, non vamos... Siguiente pregunta. Se é así, xa está. En vez de ser 120 a mitad. Vale. Con respecto a aquí tamén preguntáramos sobre obras a mañá as rúas de Mourisca que tiñan moita falta, e xa falamos aquí varias veces nos plenos, preguntamos por lo menos 2 veces, ustedes a última vez dixo que estaba mal tempo e que había que esperar o Bravo. O Bravo pasou e as rúas nos amañaron, por eso preguntamos, porque non hai ningún tipo de orzamento, por lo menos aprobado que Sí, fixemos. xa está aprobado. Xa lle dixe, Pois eu non vi nos decretos, No, o decreto ainda non está. Pero dixille que fora de remanentes, está aí, está en Pinza, está en Pinza, en Mourisca, en Fradelo. Vale. Pois aquí non Aí está dixo outra aprobado. vez, pero bueno, pero está. Además, temos empresas non viñeron no seu momento, a ver se ven agora, se non habrá que cambiarlas. Vale. E despois, solamente, este é para efectos, xa contestou, pero é para efectos que quede constancia, aquí, que é unha pregunta, que quede constancia na acta, de que era a pregunta cantos cartos lle debe o Concello al Pixenta. Para que conste en acta. Vale. Dígame, cantos cartos. Eu creo que, non sei, ahora mismo non sei, pero creo que ahora mismo penso que non se lle debe nada. Penso, teño que mirar, non lle podo dicir, non son, xa me entende. No, eu solamente é para que quede pequeno para que conste en acta. E despois se paga puntualmente todas as facturas al Pixenta, tamén para que conste en acta o que dixo antes. Teño uns plazos e sí, cumplo os plazos. Vale, pois eso é un paso, sí. Mire, no pleno celebrado no mes de novembro do pasado ano, presentamos unha moción que sí que resultou aprobada. Pedimos a ranxada o vial de Fornelos de Coco. E máis que nada, o máis importante era aquí abaixo, antes de chegar ao primer pontón, porque había unha fochanca grandísima, e esa fochanca facía que os coches para transitar tiñan que pegarse mismo a beira e non embalse, pero mismo. O sea, é un peligro grandísimo, non? Vostede díxome naquela época que sí, que estaban nelo e que iban a facelo, pero claro, o mal tempo non o permitía. Entón, que no bon tempo o farían, pero claro, o bon tempo pasou, o mal tempo está a punto de chegar, e a fochanca sigue aí. Que ocorre que esa fochanca, a medida que chove,
vai se agrandando, vai chegar un momento determinado que por aí é imposible transitar. Nin os persoas, nin os vehículos agrícolas, nin os coches normales, é dicir, é un peligro, pero grande. Ustedes saben ben cual é, porque lo dixen naquel pleno, entón o que lle pido é que, bueno, pues que antes de que sexa xa o inverno que se aveciña, pues que tomen medidas e que arranxen a estrada e, sobre todo, esa fochanca, que é moi peligrosa. Vale, estamos nelo, pero tamén temos que mirar para a axuda no fogar. Nos tocou, a lotería non nos tocou. Pois temos que mirar ir pouco a pouco. Siguiente pregunta. De todas maneiras, sobre a axuda do fogar xa lle dixen o que tiña que facer. Siguiente pregunta. Perfecto. Xa lle dixen do Lorenzo o que tiña que facer. E depois, nas ruas de Pobo de Penota, vai me cambiar a contestar o mismo, presentan un estado lamentable. Mire, voulle deixar unhas fotografías aí, porque lógicamente as preguntas usted quere que ya deixe para que me resposte no próximo. Pues sí. Vou deixarnos aí unhas fotografías e voulle decir que pasa con Penota. Isto é que, bueno, merece a pena, dan a pena verlas, porque están intransitables as ruas todas de Penota, non? E claro, o argumento que lle dan moitas veces cando veñen a pedir o Concello é un argumento bastante baladí, porque lle din que, bueno, que o Concello de Penota ten cuartos que son, que ten cuartos, digo, claro, ten cuartos, pero que os cuartos que teñen o Concello de Penota, é que ellos, perdón, o povo de Penota, é porque ellos pagan, porque teñen o aluguer de seus aguas, dos seus montes pa mina, e reciben un canon, e tamén despois están compensándolle todas as inconvenientes de soportar a explotación minera. Ese dinheiro é deles. Hai outros povos que cando talan os seus piños, os seus piñales, cobran subvencións, tamén teñen dinheiro. E iso non é óbice para que o Concello teña que atender as súas necesidades e arranxalas. Entón, eu propoño que estas obras tan innecesarias, que son moi importantes de un coste elevado, se podan fraccionar. E agora, por exemplo, na primeira memoria, que estén en estudio, pois poden ser 100 e pico mil euros. Eles están dispostos a pagarle a mitade. É dicir, se a mellor a primeira actuación son 100.000 euros e pagan a mitade e o Concello pon outra mitade, pois a mellor 50.000 euros non supón pasar, salvo que as teñan reservadas para o Pixendre, non supón un coste tan elevado. Pero por eso yo digo, claro. Entón, eu creo que, como vostede as partidas... A pregunta é, ten que ser máis escuelas. Más escuelas. Bueno, vale, ya entendí. Pues está, voy a decir. Mire, en Penota, que aparte de arriba, gastarí 48 millones arriba. Sí, vale, 29, eu contacto, as preguntas me fan, a mí para que eu vou contestar. Vale, e fixose un parque infantil, 29 mil. Fai de días, puxose un muro de pedra, 12.000 e pico. Entonces, hombre, que se usted vai por outro lado, a mí, a máis, o que me está dicindo eso, non me vengan a decir eso, porque non me pediron. Eles sí viñeron aí tempo que les decían, temos un dinero aí, vamos a utilizarlo nas calles da parte de abaixo, vale. Fainos a memoria, fizemos a memoria, non fixeron ningún. Non te fixeron memoria, me encargaron eles, son particulares. A última. Está equivocado. Cando encargaron vostede xa tiña outra memoria, pero xa fixo todo. Vale, siguiente pregunta, pero que lle contestamos. Claro, pues digo que supoño que se pode atender, porque eles van a pagar a mitad da actuación. Bueno. En Belarmeao hai un tramo de 150 metros que están no fondo do pobo, que está intransitable, cando chove non se pode transitar, todos o que piden é que se pode botar cemento, son 150 metros, non creo que haya unha capa de cemento que pode ser un coste económico moi elevado e podías atender esta xente para que no inverno poden transitar elas a maquinaria agrícola, etc. Despacha vostede máis que a mí, que despacha máis que a mí. Deben vir os amigos a preguntarlle, porque a mí non me vengan a mí. Pois será porque a mí eu atendos. Claro, tamén os atendo. Non sei, eu non fago, de verdade que non fago nada especial. Me poño... Non, pacha que os teño mellor en Lluño, a mí me merece. Vale, por eso, pero claro, como eu teño menos oportunidades que usted, atender os vídeos a usted. A mí unha persona non, eso hai un pedáneo, hai unha cosa que teñen allí, o pueblo dice, pues necesitamos eso. Claro, pero eu non sei por que me dice a mí, como diga a mí, eu podo ir a preguntarle a usted. Usted dice, vale, dicemos do pueblo aquí, la vez, que han hecho dice, vale, veño a pedáneo, como nos da cuenta, y a ver podemos hacer. Pues entonces, si yo quiero que me veñan a decir, digo que yo diga a usted. No, perdón, podemos decir usted podemos decir, pero veño a pueblo, vale, ¿por qué? Porque eu era un veciño, eu que era a súa calle. Non, eso é, pero non dixen que usted xa sei que non mo dixo, pero digo... No, perdón, que non dixen que mo dixera. Pero nos, refiero nesto, máis que nesto, que nos non podemos defenestrar os pedazos. Xa están aí sin cobrar nada, nin nada. Entón, que veña pedáneo, que os veciños penso puxeron como o fogo, que non o poño. Pero a millón, usted que sabe se mo dixo pedáneo? No, pois a mí non pedáneo. Vou a seguinte pregunta. Vale. Como vostede sabe, o Concello de Viana procedeu a mudar as rosetas que hai no chan de Viana, verdad? Sí. Algúnas. Bueno, pois algúnas delas xa están rotas. Pero hai outras que non se mudaron, e outro día, un veciño noso de Viana que vive no estranxeiro, que é máis conocido por Pepe Maisén,
que debido a un problema de mobilidade circula nunha silla de rodas. Por culpa, por mor de unha loseta que estaba en mal estado, caiu el e a súa silla, mancouse na man, e menos mal que a cousa non foi a maiores. Entón, o que pido é que se arranxe rapidamente esas que poden ocasionar un grave problema de saúde, e aparte que desde o punto de vista subsidiario pode causarnos un problema económico ao Concello, porque se alguén se dana de maneira importante e acude aos tribunais, podemos ter un problema de maneira subsidiaria. Entonces, primeiro por a saúde, e despois tamén por o tema económico, procedamos a arranxar as rosetas que falten, e cando se muden algunhas, que sean da calidade suficiente para que non se rompan, porque xa están, cambiaron as fai un mes, están rotas, algunhas delas. Entón, o que pido é que se cambien as que faltan para evitar estes incidentes. Vale, vostedes saben que empezamos con eso, que pasa que había un albañil que se colleu no que operou, está de baixa, entonces si o queremos fazer, de feito empezamos con eso. Temos moitas plantas, estamos aí, Vale, pois mire, paso ao seguinte tema. Unha pregunta, conoce o señor alcalde o anuncio feito pola Xunta de Galicia recentemente, fai nada, 4 días, de que vai a investir 14 millóns de euros en diferentes actuacións para a axuda aos maiores? Coñece que van a dedicar a construcción de residencias para maiores e centro de día, todo elo na provincia de Ourense van a dedicar os 14 millóns de euros de investimento? Bueno, pois mire, dentro desos 14 millóns de euros de investimento van a construir, outra vez, vai dar a risa a xente, dous centros de día na provincia de Ourense, un en Ramirás con 20 plazas e un en Vilamarín con 29 plazas, povos que están preto de Ourense, que podían mellor ir cos seus maiores a Ourense. Pois mire, nós, se hubiéramos feito o que tiñamos que haber feito, cando eu presentei as mocións, no ano 2021, a primeira moción, que foi aprobada en pleno, voltamos a presentalo a 7 de 7 do 2023, tamén aprobada en pleno, con data 27 do 7 aprobose en pleno aceptar a doación da finca por parte do Bispado de Astorga. No ano 21 temos unha finca, desde o ano 21 non se fixo nada. Ora acabamos de deixar pasar un tren, que eu dubido moito que volvamos a poder subirnos a él, porque 14 millóns de euros non son investimentos que fan todos os anos. Pois ahora mismo podíamos, se tuviéramos feito unhas xestións, non digo que non se fixeran Ramirás ni Vilamarín, que probablemente lle faga falta, pero a mellor nós tamén podíamos ter opción de que non lo fixeran no centro do día. Non é mellor investir nun centro do día que non gastar na Praza de Bastos, que está pechado 800 e pico mil euros, que está pechada e que non se fai nada con ela. Podíamos ter un centro do día. Se é que é a obra máis importante, mire, un alcalde nunha gestión de 4 anos consigue un centro do día para un pobo como Viana, que a súa poboación tan maior e tan envellecida, e xa cumpriu, inda que non faga nada máis, pódese cruzar de brazos. Xa cumpriu, fixo de madeira. Eu estou lle pedindo que usted se luzca. Qual é a pregunta? Pois eso, que por favor, por que usted non fixo nada desde o ano 2021 para gestionar? Vostede por cosale. Porque non se fixo nada, fan en Ramirás. Fan en Ramirás, por que fan en Ramirás? Para os Ramirás. E por que non se fixo nada? Tamén en outros sitios se fai pleno aquí. A petición está feita. Eu cumplo o que se fai no pleno. A petición está feita. Vamos a esperar. Vale? Esa é a pregunta, e a resposta. Perfecto. Continúa. Se esa pregunta e esa resposta... Vale, pues nada, ahora simplemente decir que o día 15 de nove do 24, dicía, fai 2 días, o padre Viana estivo durante 24 horas sin atención de ningún médico. É dicir, ningún médico para atender ni a Veiga, ni Viana, ni Vilariño. Preto de 4.000 habitantes estuveron desasistidos, que lle podía haber pasado cualquier cousa e non quero ni pensar cuáles serían as consecuencias. Xa sei que iso non ten nada que ver o señor alcalde, ni o Concello de Viana, evidentemente, pero o que pido é que falen outra vez a Xunta. Eu había presentado unha moción unha vez porque habían 3 médicos en Viana e quedábamos sin ningún, porque un iba a Veiga a sustituir a un que estaba de baixa. O outro tiña igual que desplazarse ou estar de baixa. O outro tiña que ir ao pobo a atender o maior e quedábamos sin nada. Presentei para que se fixera unha pregunta, o seu dixo que sí, para insistir, para que estuviera coberta os médicos. Vale, perfecto, pero que non nos deixen 24 horas sin ningún par. Porque dicen que non atoparon. Eu teño información dos médicos que traballan que non se dirixiron a eles para vir a sustituir a esa falta. Non os chamaron, sino para que se sustituíran. Entonces, o que digo é que foi un feito que non significa nada porque foron 24 horas, non é repetitivo, pero que insista usted ante os Sergas que non pasen nunca, porque 24 horas poden ser vitales para cualquier cousa. Entonces, digo que, por favor, que insista en os Sergas que Viana ten que estar mellor atendida desde o punto de vista sanitario. Entonces, que os facultativos teñen que estar aí. E un PAC é a cousa máis grave que hai, porque son 24 horas de atención.
nada máis. Vale, estou de acordo, estuve no tema, falei coa gerencia, e ao parecer foi un problema de traballador, non sei, iso xa non entro, pero sí estuve no tema. Pois eso, vale, ahora son, non, vou terminar xa, porque senón, o sea, que quere? Temos cada 2 meses, se fora un pleno cada 15 días, sería máis breve. Pois nada, simplemente que na legislatura anterior presentamos unha moción para que se ampliara as plazas de guardería infantil. Aquela vez que presentamos, bueno, pues foi na legislatura anterior, que estaba tramitando, dixemos que, bueno, que non había tanta demanda, etc. Bueno, pues neste ano, actualmente, hai 5 nenos en espera de poder ser escolarizados, o sea, atendidos dentro da escola infantil. E qual é o problema? Pois que teñen que ou non metelos ou desplazarse a Vilariño. E desplazarse a Vilariño con un neno 2 veces como mínimo cada día durante toda a semana é un risco enorme. Entón eu penso que se podía solicitar unha ampliación da guardería e tamén darlle unha volta ás instalacións que están bastante obsoletas. Nada, é outra pregunta, ahora sí que xa terminé. Vale, temos que petición á xunta feita, sobre todo para os arreglos, xa non deste ano, xa de fai tempo. Pois a ver se nos atenden, señor Carlos. Aí está, pagamos a parte. Vale, pues entonces cerramos a sesión.